As eleccións autonómicas celebrarán xo pindeiro da xa 8 de febreiro. Rueda anunciou esta mañá a convocatoria dos comicios e se publicará de forma oficial o martes, no Doga. O presidente da Xunta, Alfonso Rueda, anunciou esta mañá que as eleccións en Galicia terán lugar o domingo 18 8 de febreiro do 2024. O titular do goberno galego o anunciou despois da celebración do Consello da Xunta e apuntou que dan o paso logo de ser a primeira comunidade en aprobar os orzamentos para o vindeiro exercicio. Os 15 anos aprobando os orzamentos en tempo e forma, algo que ninguna outra comunidade autónoma pode decir somos esa illa de estabilidade a que xa me teño referido en moitas ocasións, que me comprometín a defender e que, por suposto, me sigo comprometendo. Ao final, se trata de protexer a Galicia de calquera incerteza política. Por tanto, contar xa cuns orzamentos aprobados significa que, ainda que o ano 2024 vai a ser ano de eleccións autonómicas, a xunta non vai deixar de funcionar ningún só so día. Rueda apuntou que para seguir fieis o seu estilo de traballo, o xeo Consello da Xunta aprobou a bonificación do 50% do transporte público para 2024, unha nova edición da tarxeta benvida ou a contratación de abunlacias para o Servizo Público de Saúde. Nestes tempos nos que parece que en política a palabra dada non significa nada, en Galicia importa moitísimo e en Galicia o goberno xente de Galicia fixo desa fiabilidade a súa marca máis preciada. En tempos de incertezas, Galicia quere seguir ofrecendo confianza e en tempos nos que os intereses partidistas son prioritarios para algúns, en Galicia a prioridade é que vai seguir sendo tomar medidas que melloren a vida da xente. Queremos que a nosa comunidade siga funcionando con normalidade, por moito que isto en algúns lugares resulte algo extraordinario. O titular do goberno galego apuntou que o 21 martes sairá publicado o decreto da convocatoria das eleccións autonómicas no Diario Oficial de Galicia.